Falamos hasta hora de fútbol, imos analizar a marcha dos dous equipos que aquí en Culleredo pois ás veces levan pola rúa da amargura e outras veces pois encenden a paixón e pois dan grandes alegrías ás persoas que os siguen, as peñistas o Deportivo e do Real Madrid, os dous equipos que actualmente son os líderes tanto da primeira como da segunda división da Liga EA Sports e da Hypermotion, respectivamente. Bueno, líderes, iba a decir destacados, o Real Madrid e o Deportivo está empatado con o Racing, pero o único equipo invicto, e eso vamos a analizar tanto da primeira como da segunda, é dicir, do fútbol profesional en España, porque onte, por exemplo, caía o Barça e tamén o Elche, e en segunda estaba o Cádiz, que tamén estaba invicto co Depor, o sea que o Deportivo é o único que aínda non perdeu ningún partido no fútbol profesional en España. Falamos con Fernando Blanco e con Fernando Sampedro, que todos os luns aquí en Todo o Fútbol pois nos explican un poquinho, nos axudan a entender a marcha dos dous equipos. Que tal os dous? Moi bo día. Moi bo día. Hola, bo día. Bueno, empezamos, como sempre, por Fernando Blanco, por aquelo da veteranía. Fernando, que te pareceu a xornada? Temos os dous equipos, os merengues e os branquiazuis, aí no alto da clasificación. Te sorprende? No, bueno, eso sería sempre o mellor, me refiero a que por exigencias, ¿no? O sea, ten que estar tanto o Madrid como o Depor, teñen que ser líderes, a ver canto aguantan ese tirón, que non é moi doado de que o manteña moito tempo, pero bueno, penso que é un pouco de alegría, no sentido de que o Madrid, por aquilo de a Peña de Culleredo, Fernando, o Depor que vayan líderes, pois non quita de que indo na xornada 8, pois xa é importante, non? Sabemos que falábamos de que, bueno, que hasta normalmente a xornada 12 para ir calibrando, falaba Fernando outro día de si estaba o equipo construcción, pois bueno, eu penso que xa máis ou menos se vai orientando o equipo e podemos ver xa o que pode dar cada un de si, non? O Madrid que volve ao liderato de primeira división da Liga EA Sports despois de arrebatarlle un Barcelona que foi unha das sorpresas da xornada. O perder en Sevilla, ademais, non perdeu de calquera maneira, perdeu 4-1. Fernando Sampedro, que te pareceu pois esta xornada estupenda para os merengues, non? Home, sí, a verdade é que nesto do fútbol a risa vai por barrios, non? Non polo do Atlético Madrid, precisamente. Si a semana pasada, pois, foi o Madrid o que perdeu 5-2 co Atlético, e todas as chanzas, e todas as crises se cebaban sobre Xavi Alonso e o seu sistema e os xogadores. Bueno, eso xa quedou, se borrou dun plumazo, e agora a crisis a ten o veciño do Mediterráneo, o Fútbol Club Barcelona, que despois de perder dos partidos seguidos na Champions contra o PSG, que bueno, non perdeu un 5 porque Dios non o quixo, e onte pois lle caeron 4 contra o Sevilla, aínda que, a ver, sendo un pouco realistas, el líbreme Dios de defender o Barcelona, pero as cousas como son. Iba perdendo 2-1, fallou un penalti de Lewandowski e lle caeron o terceiro e o cuarto goles do minuto 90 en adiante, cando non vin o partido, pero xa imagino que estarían volcados sobre a portería rival e desguarecen a defensa, que é o que soe pasar, non? Entón, vale, un 4-1 que soa moi espectacular, pero igual non é fiel á realidade, aínda que, bueno, polo que leín, vin o resumen e tal, na primeira parte, pois o Barcelona fixo o ridículo sin apenas chegar á porta e sometido polo Sevilla, por un Sevilla, ademais, que bueno, ninguén se esperaba quizáis tampouco que a estas pequenas alturas, pois este aí xa en postos de honra, non? Séptimo, octavo, por aí anda, peleando pola Europa League, por conseguir un posto a tempada que ven na Europa League. Un equipo que
que, bueno, sin estrelas, de ninguna clase, cun entrenador descoñecido por estes lares, como é Almeida, que, sí, bueno, recordamos que foi xogador no Sevilla dos 90, aquel que baixara a segunda, estivera unha tempada ou dúas nada máis, na que tamén estuvera Bebeto, creo, uns meses, non me acordo se chegara a acabar a temporada, igual vos acordades vos. Vos acordades de Bebeto no Sevilla? Sí, claro, e de Maradona incluso. Sí, bueno, ese foi aínda anterior, non? Bueno, pois o actual entrenador do Sevilla pois estivera en aquel equipo que acabara baixando a segunda, non? Bueno, ok, vamos, non me desvío do Real Madrid. Bueno, cumpliu con creces no seu partido contra o Villarreal, un rival duro, correoso, un dos equipos de moda, non? En Europa, que, bueno, deixou unha bastante grata impresión no Bernabéu, pero o Madrid tamén fixo un partido serio, por unha vez, facía semanas que non se lle veía facer un partido serio, e bueno, pois ese 3-1 poido incluso ser maior. Non vou entrar na polémica porque o de cada barrio o ve a súa maneira. Pois, bueno, no Madrid Villarreal se ataca que a expulsión do xogador do Villarreal, que si o penalti a Vinicius foi ou non foi, bueno, o de onte no Sevilla Barcelona o mismo, que si no segundo gol falta previa a Koundé, que si no primeiro... Bueno, é que é falta previa a Koundé, pero bueno... Bueno, no, que non é que o diga nadie, que se ven as imaxes, pero bueno, evidentemente sí, o 4-1 non ven desa xogada, o 4-1 son 4 goles que marcou o Sevilla, no, pero bueno, claro, 3 máis que o Barça, e eso non hai nadie que o poda desmentir, non? Repito, xa digo que é engañoso porque ao minuto 90 chegaron 2-1 e non foi 2-2 porque Lewandowski fallou o penal. Sí, pero a primeira parte, Fernando, a primeira parte xa se veía que onte o Sevilla chegaba a todo, o Sevilla chegaba a todo e dominaba o centro do campo, non lle deixaba xogar ao Barça, por moito que nos pese, era así. Xa, non nos pesa en absoluto. Sí, a mí sí. Agora, claro, a crisis está en Can Barça, 2 derrotas consecutivas, lle botan como sendo fieles a habitual chorería que teñen por ali, pois bueno. Que que claro, teñen 4 baixas moi importantes. E cantas ten o Madrid? E cantas tuvo ano pasado? E casi lles come a tostada. E que, mira, nesta élite hai que vir chorado da casa. Casi lles come a tostada, escoitei, non? Sí. Bueno, vale, unha maneira de velo, Sí, a ver, non me vale que ganaran os 4 clásicos. Eu me refiro en xeral, o conxunto xeral. Ya. Bueno, eso é pasado, non importa o presente, e o presente pois nos di eso, que agora o Madrid leve 2 puntos e igual que a semana que ven os poda levar o Barcelona. Bueno, de momento non pasa de ser meramente anecdótico, non? Igual que o Deportivo, vale, está líder agora, si a semana pasada estaba empatado co Cádiz ou a 1 punto, agora está empatado co Racing de Santander, máis cada semana que pase vaise igualar máis a cousa. Si ten mérito que mira o que decías, que sexa o único equipo do fútbol profesional da primeira e segunda que siga sin perder un só partido. Lle faltou pouco este sábado, pero bueno, mira, falabades fai 2 semanas, estaba aí no debate que Jeremai non estaba aparecendo demasiado, e bueno, nas 2 últimas xornadas un penalti e un golazo que, bueno, como di meu fillo, que xoga tamén ao fútbol, e que Jeremai é do Madrid, pero ainda así opina que Jeremai é mellor que Mastantuono. Non sei vos como vedes. Home, non o sei, a ver, tendría que xogar máis a Mastantuono, Jeremai levo vendo xogar
3 ou 4 anos, e a verdade é que, bueno, había tempo que non veía un xogador, a evolución dun xogador así novo en España tan, bueno, tan grande, no? Galla que sexa moi grande ou galla que o Deportivo poda disfrutar. Fernando, el outro Fernando Blanco. Sí. Estás aí, ahora que parece que tiñamos problemas coa conexión, pero parece que estás aí, ¿no? Entero. Xa estou aquí, sí. Bueno, decía Fernando que esa vitória do Madrid e sobre todo pois esa derrota do Barça que posibilitan ese vuelco na clasificación. Fora de polémicas, decía Fernando, non vou entrar no tema de a expulsión do Villarreal, no tema tamén dos problemas que houve dese penalti sí ou non en o partido do Barça. O Madrid está aí outra vez, Sí, bueno, a verdade é que as queixas xa fixo ao finalizar o partido o adestrador do Villarreal, no? Dixo que o Madrid non necesitaba destas axudas. A verdade é que a min a expulsión de Mourinho me parece moi rigurosa. Ayer escoitando e vendo programas deportivos con árbitros, sí que é verdade que eu querindo do Madrid que lle pon a man no ombro cando ten xa unha amarilla e o bota fora. Penso que é un pouco estropear o partido para esas axudas, digamos, para o Madrid, que non as necesita. Pasa que todo o mundo sabe que o Madrid impón moito e no Bernabéu moito máis, e para o árbitro é máis doado botalo que non que escoitar unha pita ali de 5 minutos. Entonces, bueno, penso que o partido solventou ben e non era necesario, xa digo, do tema. Xa non montar no penalti, Perdón, eu creo que a Mourinho votou pola reiteración das faltas, porque xa levaba varias, Non sei, eso sí que non. É un falo desa concreto de cando lle saca tarjeta, non sei as que fixo antes, eso sí que xa non podo... Sí, aparte da primeira tarxeta que lle enseñara na primeira parte, logo o tío seguiu repartindo, me imagino que o amonestaría verbalmente, e xa chegou un momento que dixo, mira, que te vas á calle porque que non paras. Eu penso que foi por eso, non pola falta, pola única falta, foi pola reiteración. Que normalmente, o calquer equipo que vai ao Bernabéu, pois, bueno, creo que conta con perder, ou polo menos hacer o mellor que poda, pero sí que vin moi enfadado tanto a Comesaña, que fixe declaracións que non foi o expulsado, e despois Marcelino, que dixo que non quería falar do árbitro, pero falou máis que do partido, o sea, que dixo que lle parecía moi riguroso, que foi o que estropeou o espectáculo. Pero en todo caso, Fernando, influiu no resultado, te crees, a expulsión? Non. Home, cando estaban 2-1, pois eu que sei, o Villarreal tampouco estaba xogando mal, pasa que quedas con 10, non é solamente o Real Madrid ou o Villarreal, que lle pasou ao Celta en Balaído. Se expulsan a un Atlético de Madrid cando vai gañando 0-1, o normal o 90% das veces é que o que se queda con 10 perde o empate, como moito. Eso levando un marcador favorable, que foi o que fixo despois en Balaídos, que empatou Aspas, pero cando estaban con 10. Sí, bueno, aquela bella máxima de Elenio Herrera de que se xoga mellor con 10 que con 11. Eso igual foi 50 anos, non? Sí, agora con este fútbol tan físico e tan tiquismiqui. Sí que é verdade que si se queda o Atlético de Madrid con 10, e fíjate que ainda o Celta, que non había gañado nunca, nin gañou, que está aí nos postos casi de descenso, pero se lletou moito, claro, cando o rival queda con 10. O sea, que si o Madrid ou outro equipo deses de arriba, o Atlético de Madrid, xogara mellor, bueno, Mallorca, Real Sociedade ou Girona, pois igual hasta incluso lle pode seguir gañando, pero é moi complicado, É curioso, verdade? Entre a primeira e a segunda división, o único invicto, o único que non perdeu é o Deportivo, e o único que non ganou é o Celta. Sí. Pois é verdade. Curioso, verdade? É verdade. Non sei se hai algún outro equipo en segunda que non ganara un partido, pero bueno, aí está o dato, non? Pois mira, estou mirando aquí, en segunda en concreto, todos ganaron algún. Ves? Bueno,
A ver, Entón, mira, é así, tal como dixen. A ver, jugados ganados, bueno, e o Celta, é verdad, pois é o único que non gañou ningún de toda o fútbol Está profesional. convertindo no rei do empate. Pero eso é unha cousa que, se vos fixades, leva pasando moitísimo tempo. Cando un equipo dos considerados pequenos, de media tabla, nestes últimos anos, por exemplo, o Girona, agora o Celta, ou o Rayo Vallecano, bueno, leva pasando moitísimos anos, se clasifica para Europa, sexa para a competición que sexa, esa tempada na que está xogando competición europea o pasa moi mal para non descender, ou incluso acaba descendendo. Digamos que o esforzo lle pasa factura, non? Claro, non sei se física ou psicolóxicamente ou ambas as dúas, pero é que é así, mira, o dixen o ano pasado, cando o Celta se mete en Europa, e o ano que ven vai pasar apuros, e de momento se está pasando. O Girona está recollendo, a tempada pasada tamén salvouse polos pelos, despois de clasificarse para Europa. Bueno, o Betis agora porque xa é un habitual das competicións europeas, pero o primeiro ano, recordo, destes últimos 5 ou 6 cando empezou a clasificarse, o primeiro ano tamén o pasara mal, logo recuperouse e tal, pero é unha cousa que leva pasando moitísimos anos. O por qué? Que non sei. Non son plantillas confeccionadas para participar en tres competicións, entonces é normal que cando ti xogas domingo, miércoles, domingo e estás aí metido nas tres competicións, ao final eso se pasa factura e acabas facendo mal papel. Seguro que se te centras na UEFA ou neses campeonatos, na Liga o pasas fatal. Sí, hombre, pero mira, incluso equipos que renuncian á Copa do Rei. De acordo, que se eliminan na primeira. Pero é que ata agora que estamos no mes de outubro, o Celta que xogou, no caso concreto do Celta, que estamos falando. Xogou un partido en Europa, nada máis, me parece. Que só xogou dous partidos en Europa. A ver, a Copa do Rei aínda non empezou. Por que esa presión, digamos, esa falta de rendimento cando ten o mismo equipo ou por nomes incluso mellor? Por nomes moito mellor. Co ano pasado, que por eso non se sabe cal é a variante ou imponderable que lles fai perder folgos. Ti que dis, Fernando? No, digo que normalmente, non polo tema de que vaya xa a competición moi lonxe, sí que é verdad que se veu no campo de Balaídos que o partido da Copa da UEFA, pois bueno, ten, non sei se ahora se chama UEFA, como se chama, pero Europa League, sí. Me refiro que se vacía, ves como estaba o campo e os xogadores queren volcarse nesa competición, pero claro, despois se ven o Atlético de Madrid e despois dese esforzo, pois as pasas canutas, e menos mal que de momento ten aí a Iago Aspas que lle vai salvando un pouco. Sí, pero, a ver, xogou outro día co PAOK de Salónica, que non creo que sexa mellor co Huesca. Claro. Bueno, históricamente era un equipazo. Alano foi capaz de gañarlle, A ver en que queda a cousa, porque si é certo que di Fernando, esa parece maldición, non? Sobre todo os equipos, como di Fernando Blanco, que claro, que ao mellor non se estructuran e non, digamos, non se ficha para darlles pois armalos correctamente para xogar en tres competicións, non? Cando son equipos modestos que mellor non poden acometer unhas fichases así, como fixo este ano Deportivo para cumprir o seu obxectivo, e parece que lle vai funcionando ou non. Ahora vamos a debatir o tema de poder asaltar o ascenso a primeiro. O Deportivo é o único equipo de todo o fútbol profesional que non perdeu ningún partido e está líder esta semana co Racing. A semana pasada era, se non o digo mal, co Cádiz, e é o único equipo que non perdeu ningún partido. Pero eu digo, debería estar máis arriba Fernando Blanco, ou esta fin de semana contra o Almería. Home, Almería era un equipo serio, o Deportivo pudo facer algo máis? Bueno, eu penso que o equipo empezou moi forte na Liga, e eso, pois bueno, lle daba certo, non sei se ventaxa, ou me refiro tamén ilusión de cara ao aficionado, non había visto todavía o resto de equipos, excepto cando
xa chegou a xogar ao campo do Leganés, que dixo, coño, pois isto non era como pintaba cando iba perdendo 2-0, pero o que pasa é que despois te encontras a rivais que che disputan o balón, que me refiro que che igualan, eso foi o que ao equipo ao mellor o meteu en máis dificultades, non? O sea, me refiro que o equipo cando empeza ganando en Granada o primer partido de Liga, fora de casa, 3, pois a xente se ilusionou moito, pero claro, che ven o Sporting a casa, e metes o gol casi no descuento, che ven o Eibar, o sea, o partido con o Huelva empatas, e agora volves a empatar co Almería, pois, bueno, sí que é verdade que vas vendo un pouco que non todos os equipos son o Mirandés para golealo desa forma tan descarada, pero a min o Almería me xogou moito, ten un gran equipo, e foi a disputar o balón desde o minuto 1, e o meteu en moitos aprietos ao Deportivo. Probadelo que iba gañando, xa hasta o minuto de que foi o 65, que empatou con ese tremendo golazo Jeremai, pero ahora se está enfrentando. Falábamos outro día de que iba a ter un Tourmalet neste mes de outubro, si quizá con Málaga sexa máis fácil, que penso que pode gañar ali o domingo, pero que despois que queda o Racing de Santander fora e o Valladolid aquí na casa. Entonces aí xa vai encontrando un pouco a horma do seu zapato, ¿no? Pero sí que é verdade que tamén ten moitos problemas ahora mismo o Depor por poñerlle unha pega no tema defensivo, ¿no? O sea, non dá con o tema de o lateral dereito se lesiona con moita frecuencia Ximo, no izquierdo Escudero xoga 2 e se lesiona, descansa 4, na parella de centrales tampouco é o contundente que se esperaba, Loureiro, que veu como un lateral dereito, resulta que está acoplando de central porque o central Arnau non está dando nivel, entonces, bueno, penso que os desaxustes maiores ahora mismo estén aí, e logo as lesións de Jurado e Grajera que lle están pasando factura. Penso que cando teña toda a plantilla completa o equipo pode dar outro nivel máis de xogo, non? Eso quere decir que na fin de semana, entendes, porque esta fin de semana hai xornada en segunda, non así en primeira polo parón da selección. O Deportivo ten que viaxar a Málaga o domingo ás 9 da noite, ademais debe ser, non é o último partido porque o do Córdoba Leonesa que será o luns seguinte, pero o Depor pechará a xornada, digamos, da fin de semana. Pensas que aí ten chance de gañar? Depende como salgan mentalizados. Sí, eu penso que se eu ayer estuve vendo un pouco o Málaga, a verdade é que o vexo máis, se non mellora moito, eu creo que é un equipo que está para descender. Hai que ter en conta que leva 5 partidos sin gañar, eso é moito. Ou botan o técnico Pellicer, que sempre rompe a corda polo máis débil, é a solución que teñen que facer, porque non van a botar a 5 xogadores, sino é un equipo que é carne de cañón, no sentido de que non dá levantado cabeza, o sea, 5 partidos seguidos perdendo moito, entonces o sea, sin gañar, porque creo que empatou algún, pero o vin moi floxo, entonces estaba xogando de central Montero, que estuvera aquí no Deportivo, non sei se recordas que xogaba con unhas gafas así. Sí, que viña do Atlético, me parece, non? E fixo unha entrada tremenda de roja, que en principio lle saca amarilla, pero que logo foron ao VAR, era de roxa, que non sei se é que non quería xogar contra o Depor, por aquilo de que estuvo aquí, pero que non viña a cuento no medio do campo. O equipo penso que ahora mismo está un pouco desnortado, ¿no? Por eso digo que eu, se teño que apostar ahora mismo na quiniela, poño un 2, Bueno, e ti, Fernando Sampedro, que te parece esta marcha do Depor? Goles de Jeremai aparte? Home, pois, mira, creo que non se lle pode pedir máis nin buscar excusas. Si se fixera unha encuesta antes de empezar a Liga sobre si o Deportivo iría líder despois de 8 xornadas, creo que poucos votarían por elo, non? Así que creo que non debe haber queixa. Que hai defectos, claro que sí, sempre os vai haber.
pero bueno, as impresións son gratas, gañou 4 partidos, empatou outros 4, non vai imbatido. Bueno, a segunda división é unha carreira de megafondo, e bueno, de momento está enfocando bastante ben, mentras igual na segunda volta, que é o que pasa a veces tamén, cando os rivales xa ven que vas de líder, te convirtes no equipo a batir, non? Entón, se superan, intentan darlo todo polo todo cando xogan contra ti, aí eso lle pode perxudicar un pouco, que é unha cousa que lle pasa, por exemplo, tamén ao Madrid e ao Barça, non? Os equipos inferiores teóricamente, bueno, teórica e prácticamente. Mira onte Sevilla, como saí. Claro, cando xogan contra eles, pois queren facer o partido da súa vida, non? Todos os xogadores, é unha motivación extra tratar de meter un gol, empatarles ou ganarles. Bueno, pois tamén pasa na segunda división cando hai esa igualdade na que calquera lle pode ganar ou pintar incluso a cara a calquera, Eso tampouco se descarta. O Málaga este domingo, bueno, non o estou seguindo, sei que se quedou sin a súa figura, que era este rapaz, o delantero centro Antoñito, que tanto prometía, que ao final o levou o Newcastle, pero creo que o cedeu a un equipo belga, non sei se o Westerlo... Para eso que non o levara, non? Pois sí, a verdade é que podía deixalo no mal. Claro. Eu mira un par de partidos dese rapaz, a verdade é que era unha maravilla, non? Bueno, veremos a ver que carreira ten, pero era o maior activo do Málaga, e agora, pois a verdade é que non sei como está. Fíome do que vi o tocayo en referencia ao equipo. É un equipo que sempre me caiu ben, o Málaga, xa daquela do Euromálaga de Pellegrini, non? Sí, con Isco. Nistelrooy, Cazorla, Joaquín, bueno, Isco, era aí unha colección de estrelas que chegaran lonxe, que Europa tamén. Sí, era un equipazo, a verdade que era un equipazo. Sí. Que quero recordar que os eliminaron o Borussia Dortmund. Non sei, pero a ver, hai un equipazo con Isco tamén, que te decías todos esos, Isco, era un equipo tremendo. Tiñan un lateral, que non me acordo se chamaba, que creo que era pelirroso, tiñan un lateral esquerdo, non me acordo se chamaba, que era moi bo tamén. Non me acordo. Xa era veterano, non sei se se acorda mellor Fernando Blanco. Pero no, era un equipazo, aquel Euromálaga. Aquel Euromálaga era un moi bo equipo, e Pellegrini, bueno, tivo un equipo a súa disposición moi bo, pero bueno, hoxe en día están horas baixas, sí. Están horas baixas o equipo, e este fin de semana, home, non sei, espero que o Deportivo non faga resurdir a ninguén, non resucite a moribundos, como fixo en moitas ocasións na historia reciente, e esta fin de semana pois gaña o partido, digo, que é o último da xornada, agaso do Córdoba Leonesa, que será o luns, é o que pecha a xornada da fin de semana. A ver se saca un resultado bo, porque eso significaría que o Depor pode manterse aí na loita polo liderado. Eu son dos que prefiro que siga líder, Home, claro. Sí, home, eso está claro. Canto, se non abandona a cabeza, moito mellor. O que si me gustaría, antes de que pecharas o programa, é que quería fazer unha puntualización de que a última hora de onte chamou o adestrador da selección de la Fuente a Borja do Celta. Sí. E digo, por que non pode chamar a Jeremai despois da temporada que está facendo, o golazo que meteu, porque por sitio de Lamil Yamal vexo máis a Jeremai, que porque está en segunda, Claro, sí. Nos últimos anos realmente algún xogador de segunda chegou directamente á selección? Eu creo que non, Que recorde de segunda, Non, verdad? No. É que parece como unha especie de fronteira infranqueable que realmente non ten por que ser, porque... É que che diría que ao longo, non sei, igual dos últimos 40 anos, que estivera xogando en segunda e fora convocado pola selección española... Eu diría que non? Non recordo a ninguén, E hai xogadores, non só Jeremai, hai algún xogador na segunda que están en mellor forma que algún dos que últimamente foron a selección, pero bueno, e non quero dar ningún nome, pero bueno, podemos dalos, No, prefiro ser prudente, pero a mí me parece, bueno, non o digo por Jeremai só, non insisto, pero bueno, me parece o caso do Canario, a mí me parece
E iso que empezou, digamos, frouxo, non frouxo, pero empezou menos brillante que a tempada pasada. Mira, e a mí me parece un xogador excepcional, que está dando un rendimento excepcional. Solo espero que a Jeremai non lle pase como a outras dúas grandes promesas recentes, ademais, pues que comparte posición de extremo, non? Dous xogadores tamén explosivos, callejeros como a él, que son os dous Brian Zaragoza e Brian Hill, non? Que parecenme dos xogadores maravillosos tamén, pero que en canto saíron da súa zona de confort, se deixaron cegar pola Premier, bueno, mira agora, os dous están de volta, un é suplente no Celta, o Zaragoza, sí, que acaba de chegar, Brian Hill creo que está no Girona, outra vez tamén xogando un día sí, outro non. Mira que eses rapaces con 18, 19 anos, pois tamén chegaron a ser chamados para a selección tamén. Sí, total. Sí, estoy que eu decía que bueno, que non o chame pola baixa de Rodrigo, que parece que tamén é baixa o do Manchester City, que se lesionou, pero que non vaya Jeremai por Rodrigo, pero que si se lesiona a Lamil, penso que o máis adecuado en este caso, no, pero como está en segunda, pois o Jeremai non pode ir. No, claro, é que chamaría antes igual a Brian Zaragoza, ainda que este se suplente no Celta. Pois sí, e a mí me parece que en canto a talento e momento de forma, quizáis Jeremai non desentonaría na selección, pero bueno. Non, pode que non. Pero tamén eso, eu só espero que no futuro, porque sairá do Deportivo máis tarde ou máis temprano. Oiga. A ver, No, oiga, non, xa pouco lle faltou. Bueno, a ver. Vamos a cruzar os dedos, hombre. Ollo, por min, que eu prefiro que se quede, porque terá unha carreira longa e, sobre todo, se o Deportivo ascende, pois pode ter unha boa carreira en primeira división. Pero si vai para a Premier ou para Alemania ou para onde sexa, bueno, igual se repite a historia dos Brian, O gallá que non, pero veremos a ver que non especulemos. Brian, de Aspas e de moitos que non se adaptaron. Sí, Aspas, verdad, que Aspas fora ao Liverpool, non? Sí, estuvo no Liverpool e no Sevilla. No Liverpool, Digo os Brian porque son extremos tamén como a él. No, e aparte son os exemplos máis claros, non, do que viste, sí. Ese bluff que non son bluffs en realidad, sobre todo por culpa deles non son bluffs, pero que si ao que ao final non acaban tendo esa oportunidade, e aí que importante é, e con isto creo que podemos rematar hoxe, pero que importante é tamén que lle caigas en gracia, non ben, pero que sexas, digamos, do agrado dun adestrador, aunque o adestrador recoñeza que eres bo, como non entres moito no seu sistema, un xogador pode ser moi bo, que como non lle encaixe, pois mira Rodrigo no Madrid, a mí Rodrigo me parece un xogador excepcional. Bueno, pois non ten esa... Non sei que decides vos, a mí me parece moi bo. Claro, que eso pasa, pero eso pasa non solamente no plantel de xogadores, sino en todos os términos digamos, da vida. Mesmo no traballo, que en moitos sitios como non caigas ben, por eso dai o refranero español que é moi sabio, de que vale máis que en gracia que ser gracioso. Efectivamente. Claro, non me refiro só que non lles gusten os adestradores, sino que o mellor non lles encaixan no seu sistema propio. Ás veces os técnicos, como sexan moi pechados a un sistema, logo ese xogador, se non entra, por moita calidade que teña, non o vai a saber adaptar aí, non? E ese é un tema que o galla que non lles pase a ningún xogador, en menos a Jeremai, que por outra parte parece que se está adaptando ben aínda que lle custou un pouquiño ao principio, pero se está adaptando ben ás exigencias de Hidalgo. A ver se a semana que ven se vai adaptando mellor, mete outro golazo e o Depor sigue de líder. Que non sei se xa o comentara en outra ocasión en Radio Culleredo, de que estando do adestrador da selección Javi Clemente, cando estaba eu aquí de seleccionador galego de xuvenis, pues bueno, sempre en Navidade nos chamaban a Madrid a unha reunión tema de Navidad, entonces viña tamén Clemente, entonces en aquela ocasión lle preguntei eu precisamente despois ali nos cafés, xa cando estaba toda a cousa xa máis extendida, de que como non levaba a Fran, que estaba no seu mellor momento. Bueno. Sí. Entonces, bueno, me dixo que bueno, que era un gran xogador, pero que ti estás dicindo que no sistema del pois non acababa de encaixarlle, porque o veía
blando, non daba unha patada, e a pesar de que xogaba moi ben, pero que lle costaba moito defender. O sea, que hai xente que non lle entra nos sistemas de calquera entrenador, claro. Todo o mundo lembra os éxitos da España de Clemente, verdad? Sí, pues, claro. Cando puxo o porteiro de dianteiro. Exactamente, sí. Cando puxo o porteiro de dianteiro, ti acabas de Un decir. xenio, Clemente. Pero bueno, cuidado, que fixo campeón o Sebaletti, non digo que non, pero na selección a mí non me parece que teña, non teño moi bo recordo. Pero bueno, Fernando Blanco, Fernando Sampedro, Fernando Blanco, moitas grazas. Seguimos a semana que ven debatindo, falando de polémicas, de non polémicas, de golazos, de o Gallaque con eses dous equipos aí arriba de todo. Bueno, sabemos falando de fútbol. Gracias aos dous. Mira, pa semana non xogo a Madrid, de que vamos falar? Da selección. Bueno. Claro. Oiche, vamos a ter polémica seguro coa selección, porque como cometan un fallo os vamos a poñer podres. Non, os xogadores do Madrid, pues, algún vai con Francia, outros vayan con Brasil. Temos tela que cortar. A ver que pasa. Temos tela que cortar. Ademais, na selección xa hai suficiente co tema da lesión ou non de Lamín, o sea que temos moito que falar. Como non vayan ben sin Lamín, seguro que vai haber moita polémica. O sea que non te preocupes, Fernando, que polémica temos. Vale. Ata a semana que ven os dous. Unha aperta, semana.